2:06 da tarde aquí nos Estados Unidos, 6 horas máis en Vigo, porque aquí trocamos a hora hai un par de semanas, pero en Vigo ainda non ocorrerá iso ata o remate deste mes de marzo. Estamos en directo noutro programa do Bar Celeste, un directo no que falaremos sobre un punto valioso do Celta que realmente a min me sabe a bastante pouco, pero que penso que hai que valorar un punto valioso fronte o Betis en Liga en Sevilla e despois faremos, por suposto, a previa de que? Pois da volta da Europa League. Sí, aquí está a Europa League. O Celta viaxa, non só o Celta e o celtismo tamén viaxan a Lyon para tentar apoiar a un Celta que se gaña ese partido ou se empata e pasa a penaltis, etcétera, pois estará entre os 8 mellores da Europa League. Sería impresionante se así ocorrese e milleiros e milleiros de celtistas estarán presentes nas bancadas do estadio do Olympique de Lyon. E para comentar todo isto, temos hoxe varios convidados, comezando polo noso amigo Martín González, que xa está preparado na cidade de Madrid, penso, non, Martín? Non sei se escoita, a ver agora. Culpa miña, agora que sí. fora de micro estaba toqueteando. Non, iso dicía, facía tempo que xa non me pasaba, estive uns días por Marín, pero xa estou de volta pola capital. Nada, a verdade é que o que diste, Antón, punto que pode saber a pouco, sobre todo visto a primeira metade, na que fomos, na miña opinión, bastante superiores ao Betis, con bo xogo, cun 11 de rotacións, como ven sendo habitual en Claudio, tendo a vantaxe, desperdiciando, diría eu, a oportunidade de agrandar dita vantaxe. Bueno, para min, de todas maneiras, houve un tramo así, non sei se foi a primeira media hora, máis ou menos, moi velo de fútbol, na que daba a sensación Celta de dominio completo. E, bueno, na segunda metade o Betis tirou de empurre, de afición, foi capaz de darlle un pouco a volta á tortilla, facernos sufrir, ter ocasións claras para empatar e incluso para levarse o partido. Bueno, falaremos máis tarde disto. Eu destaco sobre todo o debut de Álvaro Núñez, que pareceme unha estrella moi boa, destacando en saída de balón, o que lle pide Claudio eses centrais tirados un pouco como laterais aos lados do campo, inteligente no posicionamento, outras cousas que non me gustaron tanto como a Borja, por exemplo, ou Fer nesa posición no centro de campo, pero bueno, xa discutiremos. Todo con todo, punto valioso para seguir metidos de cheo na loita por Europa. Bueno, eu satisfeito a medias, porque xa vimos dunha derrota, outro empate, as sensacións non son malas, pero hai que gañar, sobre todo estes xoves que nos xogamos a tempada europea. Pues sí, efectivamente, vido Martín, despois dunhas semanas sen pasar polo Bar Celeste, pois non en Madrid, senón en Suecia, no sur de Suecia, está xa agardando o noso amigo celtista, colaborador do bar. Aquí está o Cumbias. Que tal, Joaquín? Que tal? Boas noites, como andamos? Pois sí, hoxe toca falar dun partido que eu daba completamente, antes de que se iniciase, daba completamente por perdido, e non me importaba demasiado, porque pensaba que o do xoves era importante. Durante 45 minutos o Celta fíxome soñar, porque durante 45 minutos, por todas as circunstancias que rodeaban o partido, o Celta de Vigo estivo en Champions League o ano que ven, sí. Cun xogo espectacular. Que pena que mágoa que non está Antonio hoxe, porque protesta moito polo xogo do Celta, que mire esos primeiros, un abrazo, unha aperta, un bico para Antonio, porque é o mellor, é o número 1, pero que mire que os 45 minutos do Celta de Vigo, que na Cartuja, porque foron ao mellor fútbol que se pode ver nesta liga. É espectacular como xogou o Celta. Sei que non os viu, pero estou seguro de que se a lo menos viu a reportaxe, estaría contento co xogo do Celta. Pero non chega, non captas o xogo do Celta coa reportaxe.
No, supoño que non. Eu non vin a reportaxe en Vigo partido en directo. Claro, pero é que poñen as ocasións. Non é solo por ocasións, é por fútbol. Por fútbol, 45 minutos brillantes. E despois, pues, un Betis que aplicou a lógica na Cartuja. Era moi complicado gañar. Un empate xusto, dámonos a man e vémonos en semis de Europa League. Iso agardamos, como di Joaquín. E tamén en Vigo, bueno, tamén non, en Vigo está tamén preparado xa diante desa magnífica colección de libros que sempre ten detrás o noso amigo celtista de pro, sempre ben vestido de celeste, como debe ser, con roupa do Celta e ademais en xeral con roupa real, non? Como esta roupa que eu levo, que Joaquín tamén leva roupa oficial do Celta, pois está tamén o noso amigo profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, gran celtista, Jorge Luis Bueno. Benvido unha semana máis, Jorge, que tal? Que tal, como estades? Pois, bueno, tamén compartindo con Bosco, ¿no? Esa sensación agridoce que nos deixou o partido outro día, porque eu concordo sobre todo con Joaquín no que dixo, ¿no? Pero hai unha cousa que eu engado, ¿no? É unha mágoa que despois deses 35, 40, 45 minutos de un xogo realmente brillante, sempre nos falta algo que no fútbol é esencial, que é o acerto. Sí. Realmente, claro, ter ido á segunda parte, pues, con 3 goles marcados, 4 goles marcados, como foron circunstancias clarísimas, pues xa o partido tivera sido... Dous mínimo. E logo tivemos outro par delas na segunda parte, tamén eles tamén, pero, bueno, é verdade que quedas con esa sensación de que o empate foi xusto porque nós tivemos o primeiro tempo, eles claramente o segundo tempo, aí aguantamos ben, e tamén, pues, bueno, Radu fixo un papel estelar, como sempre, pero é unha mágoa que nese momento, ¿no? De bo xogo, de circulación, de dominación, de cousas que estaban saindo moi ben e que era un partido realmente o que te dis, ¿no? Agardábamos, pues, intentar estar calmados para o partido supostamente máis importante que temos esta semana, pero houve momentos que estábamos dicindo, bueno, es que podemos estar xa indo con 3 goles de vantaxe, non? Non chegar a iso, penso que é o noso problema, e xa, pues, estamos, bueno, máis cerca do final da tempada que do principio, e xa, pues, sería o momento de pedirlle, non, a este equipo ese salto de calidade. Realmente, pues, o que temos é o que hai. Non damos ese salto de calidade, é unha mágoa, pero realmente non sabemos moi ben por qué, non? O facemos todo perfectamente prodixioso ata que chega o momento de, pues, plantarte diante do porteiro ou intentar empurrar o balón dentro, non? E iso é unha pena porque te queda unha sensación de que o empate, pues bueno, non era, de que era unha victoria un pouco minguada nesa segunda parte, non? Logo, claro, que ti dis, o Betis, pues, é o equipo que é, tamén ten as cartas que ten, e conseguiu, pues, acerrarnos un pouco na segunda parte, e chegar, pues, a ese resultado que penso que, como moi ben dixo Pellegrini, os dous equipos xogaron a gañar, o problema é que non ao mesmo tempo, sí, porque no tempo e outro no segundo, así, pues, quedou un partido bastante vistoso para o público e un punto que, bueno, aí seguimos como estábamos, con opcións, evidentemente, de continuar aí, ¿no? Pero a mí preocúpame bastante esa falta de acerto. Esta sensación que ás veces temos, ¿no? De que despois dun partido deste tipo, claro, ás veces, pues, hai que ser tamén un pouco, pues, eloxioso por unha banda, pero sí que hai que ser un chisco crítico cando estas cousas, pues, non acaban de sair, e penso que deberían xa sair, pero houbo casos onde, dende a miña modesta opinión, houbo xogadores que fixeron un partido realmente horrendo. Hai 2, 3 casos. Eu creo que o Celta, como a colectivo, en xeral estivo moito mellor que en individualidades. Creo que houbo estes aspectos nos que... É unha cousa un pouco rara, pero eso realmente que ás veces dirías que non ten por que ser así, pois sí é así. Realmente o colectivo funcionou moito mellor que as individualidades. Pero houve un par de casos que despois, lendo algunhas reportaxes o día seguinte, algún programa, eu penso que a xente ve outro partido distinto do que vemos nós, porque realmente eu non entendo como se poden afirmar algunhas cousas, non? Pero é algo raro, así que realmente hai que falar de por que é así, non? Porque ás veces no colectivo funcionamos moito mellor que nas individualidades, non?
Esa é realmente a miña pregunta para vos. Imos, por certo, saudar a Dinky, está por aí xa no chat, Celtoia tamén, Ribadenses, Tino Neira. O Celta xogou unha primeira metade, do meu punto de vista, moi boa, atopando espazos, movendo ben o balón, chegando arriba, tendo ocasións, pero a chave desa primeira metade foi a falta de acerto. Curiosamente, o Celta marcou o gol menos claro, non? Porque o disparo de Jutla foi un bo disparo, pero tamén hai un erro aí, eu penso... Lembrou o gol de Hendrik en Balaídos, né? Sí, era moi semellante. Foi con forza, pero xusto case a toca, pero pasa por entre a luva e a parte de abaixo e non estivo ben, non? Pero xusto iso, o gol que era menos claro foi o primeiro que entrou e os dous que tivemos despois, pois é unha mágoa, non? Que realmente eran bastante máis claros que ese primeiro. Claro, é evidente que o Betis tamén xoga, é evidente que o Betis é un equipo pois moi interesante, que está ben dirixido, que ten moi bons xogadores, pero bueno, na segunda metade, sen dúbida, o Betis, como dicíades, foi superior ao Celta. Antes de facer a pregunta, aparece por aquí, ademais, atención, en vísperas de viaxar cara a Francia, de viaxar cara a Lyon para estar en directo asistindo ao partido do Celta fronte ao Lyon. O noso amigo Mon Catalina, que tal? Home! Que tal, Mon? Moi boas. Que tal, Mon? Boas. Que tal? Bonsoir, Mon. Bonsoir. Esa maleta feita está ou toca a última hora? Vou agora a facela que xa me tremen as mans, todo. Estou histérico completamente, pero bueno, é o que hai. As grandes citas europeas, tiña ganas xa de... Mirade, a única vez que fun fora en desplazamento europeo foi aquel Ajax un Celta 0 de Champions League 2003. Xa choveu. Marcou Ibrahimovic, que perdíamos ali na fase de grupos e logo pasamos e nos eliminaron o Arsenal. Pois ese foi o miña última saída europea. Nas anteriores saídas, nas máis recentes saídas en Liga, foi a do Bernabéu, que gañamos 0-2, que disfrutei como un enano. Ben. Getafe, que gañamos. Valencia, que perdín. Entón, bueno, hai de todo. Hai un pouco de todo. Ese partido de Ajax, por certo, Mon, foi tamén a miña, non ese partido, pero esa participación de Celta en Europa foi a miña derradeira ocasión vendo en directo o Celta xogar en Europa, porque despois xa viaxei aos Estados Unidos e xa me establecín aquí, e xa o Celta en directo en Europa pois pola televisión, pero non no estadio. Mon, ti valoras moito o punto do Celta en Sevilla fronte ao Betis, evidentemente unha parte pro Celta, outra parte pro Betis. Que ocorreu nesa segunda metade? Estábamos a falar precisamente disto cando entrabas. Douche a palabra para que comeces e que os demais despois tamén comenten esa segunda metade non tan boa do Celta despois dunha primeira magnífica. Bueno, pois ocorreu primeiro que diante había un rival que é favorito para gañar a Europa League, é dicir, un rival de AUPA, un rival que multiplica nos no orzamento, que ten xogadores que hai uns anos costaban 100 e pico millóns de euros como Anthony. Quero dicir que, claro, o que nos temos que preguntar é que é o que fixemos no primeiro tempo para meterlle tremendo baño a tremendo equipazo. Eu non quero... Xa sabes, Antón, ti me coñeces de que éramos cativos, sí. E non son especialmente optimista, nin son especialmente unha persoa que tire... Bueno, que sexa especialmente triunfalista. Todo o contrario, creo, Pero realmente o deste equipo a min emociona. Quero dicir, o feito de ir cun plan B tan marcado a un campo tan difícil, tan ateigado como estaba a Cartuja, contra un equipo que é certo que está a atravesar un bache na Liga, pero lóxicamente, porque ten outra competición, e coller a pelota con Fer López no medio, e con Sotelo, dous rapaces de aquí, con Hugo Álvarez, con Jutla, con Pablo Durán, tamén de aquí, quitarlle o balón, ter esa capacidade de dominar, porque os comentaristas estaban flipando. E o primeiro tempo, se temos un pouco de acerto de un 3, de liquidar o partido. Que pasa? Que no fútbol, ás veces, pois ese dominio territorial non se xustifica en goles, non é como no balonmán, non? Que sempre gaño mellor, por así dicilo, ou en outros deportes, non? Que tens mellor gaños.
ou no baloncesto. O fútbol ten esa maxia, non? E o primeiro tempo foi unha maravilla. Que pasa? Que foi tal maravilla o primeiro tempo que creo que o segundo tempo desvirtúa un pouco a lectura que facemos todos do partido, non? Pero realmente creo que a dificultade de manter ese ritmo no segundo tempo, con todo o que hai detrás, con toda a perspectiva que temos que ter, repito, perspectiva histórica, dende o punto de vista de que hai 2 anos estábamos dependendo de Iago Aspas. Que parecía que se faltaba Iago Aspas. Isto era segunda división. É dicir, non entrar en Europa, tal. Segunda división asegurada. Hai 2 anos só. Todo este proxecto. Outra perspectiva que é que estamos competindo en Europa, que estamos deixándonos a pel, a vida en cada xoves, cada semana. Plantar un plan B e que non se note en absoluto, senón que haxa unha posta en funcionamento tan brillante no primeiro tempo, que se compite tan ben, porque no segundo tempo sí que é verdade que o Betis foi o Betis e que sufrimos, pero competimos moi ben. Defendimos en bloque baixo, por momentos tivo que aparecer Radu, porque este ano temos un porteiro que gaña puntos tamén, pero tamén é verdade que competimos e que a xente do Betis, por Twitter, por redes sociais, dicía, caramba, menudo repaso nos meteu o Celta. Por tanto, a min son consciente de que hai que ser realista e que botar as campanas ao aire pois pode ser logo levar un golpe nos fuciños os xoves, pode pasar. Pero temos que ilusionarnos e temos que ser conscientes do excepcional da situación e disfrutalo moitísimo, porque creo que ten un mérito extraordinario. E que hai que manter a esta xente, hai que manter a Giraldez como sexa. Hai que manter a Giraldez como Giraldez e o novo Aspas. Hai que edificar sobre él e construir o proxecto sobre él, porque isto é unha maravilla e hai que disfrutalo. Que logo empatamos e podemos perder, lóxicamente. Pero para min ten un mérito fantástico que fixemos na Cartuja. Sí, a ver, estou de acordo, realmente, que xa o falábamos o outro día, ¿no? Que realmente o punto, a pedra de toque fundamental que temos este ano está no banquillo, ¿no? O adestrador ten esa capacidade para coas pezas que ten sacar petróleo en cada momento, para sorprendernos en cada partido e para, bueno, con as rotacións que fixo de cara ao partido europeo, como decía Steven, ese plan B que hai, pues de repente pues troca todo e consigues dar un partido nesa primeira parte soberbio, ¿no? Pero a min sígueme parecendo que unha mágoa que sempre nos pasa ese mismo tipo de situacións, ¿no? Facendo todo ben, unha parte moi importante da guinda, ¿no? do fútbol sempre é o acerto cara a portería. É unha mágoa. Eu realmente sempre me pregunto por que sucede eso, por que temos esa calidade para poder facer ese tipo de xogo. Aí nos se meteu... Isto foi unha señal, ¿no? O editor. Pues pensé que iba a empezar a sonar a música, empezando a chorar xa. Qué bonita canción, ¿eh? Qué bonita canción. No estadio, hostia. Sí. No estadio esa música realmente que xa te cambia o modo, ¿eh? Imagina que... Jorge, se me permites puntualizar, eu creo que fallamos esa ocasión porque o Celta, como comentábamos antes, de unha forma colectiva xogou de forma brillante, pero todavía faltan, por lo que pode subir o Celta é por en certas posicións subir a calidade do plantel. Claro, porque con todo o cariño... A eso vou, ¿no? Que ao final iso é a realidade. Realmente temos calidade queremos dar pero non temos calidade para facerlo todo, ¿no? Que sea o... É normal tamén. É normal, claro. Claro, sí. A ver, estamos falando, de todas maneiras, errando moitas ocasións claras. Recordo un par de Pablo Durán, unha de Borja que está fora de xogo, que empatamos na casa do equipo que está quinto clasificado, para dicir. Si temos un chan competitivo moi alto con Claudio, que é algo que hai que apreciar tamén nas noites que non se dá todo como queríamos. Eu non creo... Pode ser que fora polo feito de sair con Jutgla en vez de con Borja en punta, pero pareceme que o Betis non se esperaba ese plan de partido e creo que nesa primeira metade, sobre todo, polo que lembro, que non teño moi boa memoria, verdade? Debería comezar a tomar notas, pero saímos moi ben da súa presión alta, atopamos moi ben os carrís, sobre todo ben a Sotelo, a verdade, que despois de estar un tempo no ostracismo, sorprendeume para ben. A verdade é que non pecou de demasiado endeble ese doble pivote, polo que parecía
podería aparecer antes do partido, imagino que Claudio preferiría ter unha especie de stopper ou un vecino, pero está claro que tendo 2 partidos a semana e coa idade que xa ten, prefire darlle minutos de calidade ao xogador en vez de darlle 2 titularidades seguidas. Eu entendo. Fer non me gustou tanto, pareceme que non é que se este desinflando, creo que está pecando de querer facer a xogada maradoniana, cada vez que ten o balón, como que se está crendo demasiado, ou pode que sexa un exceso de ansiedade por querer demostrar e quedarse en Vigo. O ano que ven, sí que o veo un pouco máis frouxo a hora de facer o xogo de transicións, e cando estamos a contra, como que me parece que non está todo rápido que debería. Sotelo niso de dar o balón a un toque, xirarse, etcétera, pareceme que está mellor nese centro do campo. Ségueme gustando máis Fer cando está máis preto da área rival, a verdade. Con todo tampouco é que fora un desastre, pero non me chegou a gustar demasiado. A min, por exemplo, eses dous que citaches, no 100% do partido, sí que penso que Sotelo empezou moi ben, pero a min non me gustou ao longo do partido, e de feito rematou o partido na miña punto de vista non facendo as cousas moi ben, errando moitísimo, o sea, foi de moito a case nada, e penso que Fer fixo un partido bastante regular, porque penso que non é o lugar natural, non estivo cómodo, e tamén ten esa ansiedade da que falabas, ¿no? Foron 2 posicións un pouco raras. É que Sotelo o que lle falta claramente é físico, aínda que xa leva en dinámica de primer equipo, que son 2 anos e pico, para min rematou o partido, non? Porque o que entrara por Ilais fora Fer, non? Está claro que... O que motivo... Pois fixade vos que a min o que menos me gustou dos que estades a citar, bueno, dos do medio, é o que non estades a citar, que foi Moriba. A min creo que Moriba tampouco. Non está ben os últimos meses. Moriba, eu creo que porque se falo de Sotelo é verdade que no primeiro tempo sobresaiu porque o equipo tivo a pelota e el aí síntese moi cómodo. Nese xogo de recibo, toco, me voy, doy apoio e o dou a primeira, aí é fantástico. Entón, que se ten que completar na outra parte, que é un fútbol moi importante tamén, que é na parte de repliegue, de bloque baixo. Aí é onde sufre. E o propio Claudio, claro, o dicía. E Fer López, efectivamente, é que Fer López é máis un 10 que un 8. Estaba a xogar de 8, non? E efectivamente esas conducións, que esa sensación de que pode xerar perigo nesa condución, porque supera líneas, é un xogador que na conducción pode superar líneas, e dabas a sensación de que se superabas unha liña do Betis, tiñas prácticamente un 3-3, pero non chegou a cuallar. A primeira media hora así estivo ben, pero logo volveu pasar un pouco mesmo, non? Perdía balóns un pouco perigosos, non estaba cómodo, porque creo que, como ben diciades, a súa posición máis cómoda é preto da área, aí é onde é moito máis perigoso, non? Totalmente de acordo. Pero que Moriba teño a sensación de que últimamente nin na construcción nin na destrucción, o vexo tremendamente. Preocúpame para os xoves, preocúpame moito para os xoves. De feito, Mo, eu agardo ver a Fer máis preto da área no partido dos xoves, xa que Borja non estará no equipo, non? Sí, a ver, hai que ver que plantexa Claudio, porque podemos plantexar un partido de tratar de facer dano por esas bandas que temos de Rueda e Carreira, que son verdadeiros opcións de ataque, a contra, sobre todo, en saídas, que en Baleidos daba a sensación de que se pudésemos ter unha igualdade numérica todo o partido, o partido estaba aí para meter a contra. Totalmente. En algo parecido ao primeiro, ao 1-0, pero logo quedamos cun menos e foi máis difícil, ou se plantexa un partido como de a Cartuja de irse en complexos e quitar o balón ao Lyon, que sería realmente unha proba de madurez para este equipo, non? Entón, bueno, non o sei, depende un pouco do plan de partido de Claudio. Claudio sabedes que é capaz de preparar 2 planes de partidos ou 3 en un mesmo, e veremos como cale a proposta inicial que saca para aguantar ese presunto tirón inicial do Lyon, porque eles van sair nos primeiros 20 minutos. Moi importante manternos vivos ou incluso adiantarnos, non? Veremos cale o plan, porque eu non son quen de saber que vai facer Claudio. Sinceramente non teño claro. É moi difícil. O que é motivo deste equipo é tamén como o xogador máis importante dos últimos meses, como era Miguel Román, cae lesionado e o equipo segue xogando a un moi bo nivel, segue competindo. É que é o mérito de Claudio.
sacar, exprimir absolutamente todo o que teñen estos xogadores. Porque o vemos, obviamente, non quero comparar a Miguel Román con Rodri ou con Pedri, pero son xogadores que se a túa peza máis importante do medio campo cae lesionada, o City pasou de ser o mellor equipo de Europa a un chiste cando Rodri mancouse o ano pasado, e o Barça, cando xoga con Pedri e sen Pedri, que son dous Barças diferentes. Por suposto, Miguel non está nese nivel todavía, pero quero decir que cando quitas o teu, como era para mí, o mellor xogador do Celta, poderíamos discutir, é difícil destacar a un por enriba do resto, pero para mí Miguel Román, este 2026, estaba sendo o corazón do Celta, por todo o que facía. E eu, cando se mancou, eu pensei, bueno, o Celta vai baixar un par de peldaños. Ata o momento non vin ese baixón, nin en xogo, nin en resultado. Eu creo que, fíxate, exactamente eso que diste, creo que é a gran conquista de Claudio deste ano, porque hai xente que lle recrimina a Claudio que renunciou a ese xogo alegre do ano pasado. Eu creo, sinceramente, creo o contrario. Creo que Claudio o que aportou este ano novo é un plan B, unha capacidade de competir dende rexistros diferentes, que era precisamente o que lle faltaba ao equipo. Claro. Quero dicir, o brillo o vemos, caramba. O gol do outro día contra o León é un gol que por España adiante nos resumos din, joder, como juega el Celta. É que o día así. Que maravilla de equipo. E iso é xogar ben. Xogar ben non é ter o balón 60 minutos de 90 con pases intrascendentes. Xogar ben é saber o que tens que facer cada momento. Precisamente. Claro. Sí, o ano pasado contra, eu que sei, o Mallorca de turno, equipos en bloque baixo, gustábanos, como viña sendo tendencia no Celta. Agora o Celta é capaz de dar a pelota ao rival, replegarse máis, e atopar as súas oportunidades con Jones, con Dicla, e ten moito mérito. O fútbol, sobre todo nestes períodos de tempo a varias tempadas vista, non é un deporte estático, hai que saber reencontrarse. Porque senón é moi fácil que che pillen a matrícula. Sobre todo cando as túas pezas vanse caindo por lesión, hai mercados de por medio, sempre hai que... Bueno, que antes tamén, para gañar puntos o Celta era que circulen o balón, metemos o autobús e non vai a ser quen de xerar. E vai costar moito agora. Os pillamos en aberto, sempre nos pillaban. Ou a balón parado, ou en centros laterais. Claro, agora parece en balón parado. Sí, totalmente. Outra cosa que tamén coincide, ¿no? Antes falábamos de que Moriba pues, non está encadeando unha serie de partidos en boas condicións. Tamén penso que outro que está a ter ese problema e que ás veces pues, nos penaliza demasiado, penso que aí tamén estivemos un pouco equilibrados porque se nos marcamos o gol que era menos esperable, non foi un erro, pero case, a nos pasou o mesmo, creo dicir, o noso gol é unha xogada moi mal defendida por Marcos Alonso e moi mal defendida por Mingueza, pero sobre todo por Marcos Alonso, que tamén penso que está dando non os seus mellores partidos nos últimos 3-4 encontros. E iso nótase. Dependemos moito de Starfelt, que está moi ben, e do que rodea Starfelt. Imperial, como sempre. Este partido foi dos mellores xogadores do Celta, penso eu, pero Alonso non está tendo a forma e o toque aos que nos teñen acostumados, non? E o estamos a notar, porque moitos problemas sempre chegan por aí. Outro día Mingueza pasou un pouco mesmo. No partido contra o Olympique aquí tivo moitos problemas. Este partido tamén notouse un pouquiño, non? É que na línea de tres, sobre todo, cando cambian dous xogadores, podes cambiar a Starfelt por Aidú, podes cambiar Javi Rodríguez agora por Álvaro Núñez, pero cando cambias ese Javi Rodríguez, Marcos Alonso, Starfelt, demasiado, notase que vais ao nivel. Por exemplo, Aidú estaba dando ao nivel. Pero fíxate, Martín, que eu creo que ven máis condicionado polo lateral que estea que polo central esquerdo ou dereito. Creo que a Marcos lle resulta moito máis sinxelo xogar con Rueda ou con Carreira, sobre todo en fase defensiva. En fase ofensiva non, porque ya das a Mingueza e Mingueza saca o balón. Ainda que ás veces cun risco que tamén habería que valorar. Pero bueno, evidentemente con balón aporta a Mingueza. Pero sen balón, fixadevos que moitas veces Marcos Alonso está continuamente corrixindo a Mingueza, porque claro, o central esquerdo no Celta non é o que ten que facer axuda ao lateral. O que ten que facer axuda ao lateral é o extremo, é dicir, Suedben. Moitas veces Suedben non chega e Mingueza está vendido. Entón, Marcos Alonso aí non sabe se saltar ao lateral ou replegar e non deixar o no central estar xunto con Starfelt. E ese movimento que fixo Pellegrini de
situar a Bellerín de lateral por dentro nos fixo moitísimo dano, porque aí Marcos e Mingueza non fixaron a súa marca, e o gol chegou nunha xogada desas. Non hai que ter moita vigilancia con esas cuestións. E non era a primeira, intentaron varias veces tamén. Sí. Vedes por parte tamén de... por parte de Radu un erro na saída, pensades que debiu quedarse cubrindo o Pau? Porque eu penso que sí que o puido facer mellor, pero vexo máis culpa, como dicides, na zaga. Eu sí que penso que máis problema tivo a zaga que el. Tamén é verdade que quizáis ao entrar por ese palo que en teoría é o que tes ti mellor cuberto, sempre dá a sensación de que podes facer un pouquiño máis, ¿no? Porque realmente é un portero que soe facer iso moi ben, non? Pero, bueno, realmente, a ver, pasou un pouco como outro día, cometes ese erro, pero logo tes 4 actuacións estelares que salvan o partido decisivas. E aquí pasou igual, tivo dúas de Aitor Ruibal e unha de Bacambú, que realmente eran 3 que con outros porteros estaban... E ademais, nesa xogada do gol, Jorge, eu penso que el sae para tratar de pechar o ángulo máximo posible, pero non lle sae ben a cuestión, non? Bellerín, a verdade, que entraba como unha aposta e realmente foi moi complicado facer máis. Tamén é certo que se o xogador non é Bellerín, é outro dianteiro, pois igual está máis pendente. Eu non sei se quería tapar un pouco tamén o centro, porque creo que o primeiro gol de Bellerín en 3 anos. Se dá tempo a pensar en isto. É o primeiro deste ano. Sí. Pero bueno, sí. Non sei, eu sí que creo que, claro, sempre que polo primeiro Pau e tal, pois, bueno, podría taparse pero bueno, non, como decides, creo que é máis problema de seguir a marca que de Radu, que fixe un partido máis que notable. E despois está tamén Álvaro Núñez, ¿no? Que aparece aí. Non sei como vedes esa incorporación de Álvaro Núñez ao plantel do Celta. Semella que pode ser un xogador que aporte bastante. Como vedes vos? Para min va levar moitísimo ao nivel do equipo, tan só pola opción que ten nas rotacións. Agora xogando 2 partidos a semana, ter uns posibles carrís, e que de feito estivo xogando de central por a dereita. Rueda, Mingueza, Carreira, Álvaro Núñez, unha posición cuberta a nivel máximo da Liga, vamos. Que me parece increíble ter isto no Celta. Parabén. Indica un cambio de tendencia, claro. Ademais é que ten bastante bo criterio na saída coa pelota. Realmente que non fixo unha soa cousa, digamos, mal, non? Penso que promete moito. Penso que xunto, a ver, tanto el, penso que aí sí que acertamos, tanto con el como con Vecino, son 2 xogadores que penso que van a dar moito reforzo e opcións de facer moitas cousas, non? Aí sí que a verdade que gustoume, non? Cando estea un pouco máis, xa sin estar moi adestrando cos compañeiros, xa consigue estar tan ben centrado, cando leva un pouco máis de automatismo nos pode aportar moito. Sí, a ver, eu creo que o que aporta Álvaro Núñez son opcións a Claudio, non? Que é o que hai que darlle ao adestrador. Agora tes un abanico de posibilidades máis amplo en función do plan que queras desarrollar, non? Porque Javi Rodríguez sí que é verdade que é un xogador que está facendo carreira xa de xogador de primeira división, porque é un indiscutible na zaga, lembremos que é moi novo todavía, que é un xogador que as costas sí que sufre neses balóns en longo, outro día rival en algúns balóns en longo o pillou mal perfilado, bueno, sufriu bastante. Dame a sensación de que Álvaro Núñez é un pouco máis sobrio nese sentido, non? Que ten como máis recursos para que esas cuestións non se noten tanto. E logo con saída de balón, a verdade é que ten moi boa pinta. Se a iso lle sumamos, efectivamente, que é un xogador que no Elxe precisamente non foi a posición na que máis xogou, que xogou máis de lateral dereito, incluso de centrocampista pola dereita, caramba, pois ese xogador que todos os adestradores queren pola súa polivalencia, non? Por a súa versatilidade. Entón, bueno, a verdade é que sí que dá a sensación de que este ano sí que é verdade que perdimos, creo que pezas importantes, porque para min Fran Beltrán era unha peza importante, mesmo tamén Damián, pero sí que é verdade que a chegada de Álvaro Núñez e a chegada de Vecino son xogadores que dá a sensación de que xa están para aportar dende o primeiro día, non son un Ferreira
ou un xogador destes estranos, non? Que fichamos aí en... Lembranzas de Vietnam, Lembranzas de Vietnam. Ciencia, non? O suplente do Lech Poznan, non? Que queremos revivir O aquí. Papadopoulos de turnos. Claro. Moita fe tiñamos, sí. Son xogadores que home, Álvaro Núñez estaba de titular no Elche, non? E con moi boas prestacións alí, había moi boas referencias del. E dende logo Vecino, un xogador que estivo no Inter, que estivo na Lazio e que se presupón categoría e poso, non? Entón, bueno, a ver, ilusionado nese sentido, pero unha mágoa, efectivamente, o que dicías antes da lesión de Miguel. Pero, bueno, iso xa non se pode cambiar e hai que tirar co que temos. É o que hai, sí. Temos que tamén dar, neste caso, pois, non unha felicitación, pero un recoñecemento á directiva por, en vez de agardar ata verán e fichalo libre, pagar os cartos o Elche agora. E traer a Vecino tamén. Eu que non entendín, bueno, sei que sae moi para atrás, eran a dobre saída de Beltrán e de Damián, pero bueno, con Vecino eu creo que... Non temos ese colchón, quero dicir, xa o suplimos o de Román. Temos 3 para 2 posicións. Agora para mí Vecino máis xogador que Beltrán é que veremos, pero bueno. A verdade é que agardaban... Agora estamos a notar o feito de dar saída a 2 mediocentros, porque xa cando se lesionou Román, si o Vecino. Se lle pasa algo a Vecino, sí que temos un problema. Creo que Hugo Burcio no Fortuna está lesionado e tampouco é que xogar apenas con Claudio. Non temos a ninguén dese perfil tampouco. Non sei, Ilais non está no seu mellor nivel. Teremos que rezar para que se seguimos avanzando en Europa respeten as lesións aos nosos mediocentros, porque sí que aí nos ves un pouco máis curtos de efectivos que, por exemplo, nos carrís, como estábamos falando. O Gallá é un problema ese, de seguir avanzando en Europa. Gallá, sí. Quererá dicir que estamos en semis contra Benítez ou contra o... Claro, o Gallá. E bueno, pero eso xa falamos outro día, non? Eu lembrei-me moito da saída de Beltrán cando se fixo pública a lesión de Miguel Román, non? E que aí te das conta de que o fondo de armario nesa posición pois é interesante o mellor telo mantido, non? Pero, bueno, tamén sen iso pois non accedías a outra cousa e realmente eu penso que un xogador como Vecino sí que nos vai dar máis cousas. Pero o que te dices, que agora mesmo é Vecino ou Vecino, se temos un problema, pero o mesmo nos pasa en outras posicións, volvo a lembrar a portería, non? É Radu ou Radu, o sea, que non hai outra opción máis. E realmente eu xa andaría a pensar en algún reforzo para esas dúas posicións, non? De cara ao futuro. Pois temos, por suposto, que falar do partido do xoves, no que estará presente in situ o noso amigo Mon, pero antes as puntuacións deste partido, non? Porque foi un partido realmente notable do Celta, no que, como vos dicíades moi ben, o conxunto foi mellor en moitos casos que a suma das partes. Bueno, cales desas partes pensades vos que hai que salientar? Xa sabedes, un punto pro terceiro, 3 pro segundo e 5 pro mellor. Semella que Mon, pois, ainda non o ten claro. Macho Alión. E voltará a xiña. Que pensades? Pois penso que foi deses partidos onde precisamente por eso que comentábamos, ¿no? De que o colectivo funcionou mellor que o individual. A min costoume un rato sentarme e pensar as puntuacións. Porque realmente, ás veces, estuvo, hostia, claro, pero o mellor 5 puntos, non sei, é moito, o mellor tal. Pero, bueno, ao final sí que podes decir que pensando un pouco nese movimento xeral, pois eu penso que en termos xerais, se temos que dar 5, 3 e 1, eu daríalle 5 puntos a Radu claramente, non? Porque no conxunto de situacións gañadas e puntos salvados, penso que fixo un chisquiño máis do que fixeron outros xogadores, non? Que pode ser intercambiable por Starfel, porque penso que, por exemplo, Starfel foi o mellor xogador de campo que tivemos no partido, non? Pero, bueno, darelle os 5 a Radu, 3 a Starfel e un punto a Álvaro Núñez, porque penso que o debut foi moi bo
deu tranquilidade, profundidade, se ven cousas, non? Entón, bueno, con ese debut penso que ese puntiño máis que merecido. Pois aí quedan as puntuacións de Jorge. Seguinte. Eu ia tirar polo mesmo, non sabía se darlle o punto individual a Jude Law ou a Álvaro Núñez, pero bueno, vou dar a Álvaro porque para ser o debut non o parecía perfectamente acoplado ao sistema de Claudio Sá. O que dicíamos antes, sorprendeume en fase defensiva, moi sobrio, vinlle ben nos duelos, zafándose ben, sen que lle gañaran o fondo, case, a verdade, non será moito peligro por esa banda esquerda do Betis, que me lembre. E bueno, que siga así, a verdade é que moitas ganas de verlle máis partidos coa Celeste. Entón queda exactamente igual que Jorge, non? Sí. 3 Starfelt que estivo super sobrio, errado, ainda que penso que non saiu do todo ben no gol e que foi salvador. Levamos o punto en gran medida por el. Incluso nos partidos que está un pouco máis frouxo, notase o salto de nivel respecto ao que viñamos tendo na portería do Celta dos últimos anos, a nivel de comando en xeral sobre a zaga, a xerarquía que transmite, tan só a nivel de paradas, a ir en balón parado tamén, boa toma de decisións, en xeral, nivel moi alto do... Fixo unha a de cabeza esta no final do partido, foi espectacular. Bueno, moi boa parada. Sí. Tiña unha colega do Betis que me di ao final do partido: ostras, Martín, pero non sabía que teníais este portero tan guapo en plantilla. E dille, bueno, é guapo e para puntos tamén. Guapo nos dous sentidos. Todo suma. Sí, ademais ten algo que moi poucos posteros teñen que parece unha parvada, pero non é tanto. É capaz de parar tamén con as dúas mans como con unha. E iso é algo que non todos os porteiros consiguen, non? Adoita sair ben tamén. Se o tío aínda por riba para na selección e consigue traer a ratio o Celta, chapó, echarse de. Bueno, Joaquín, que pensades dos puntos? Quen os leva? Pois mira, eu coincido nos tres, coincido no mellor do partido que foi Starfelt. E logo, na segunda e terceira posición, creo que na segunda posición non porque fai da excelencia algo cotidiano, é Carreira. A min Carreira é un xogador que fascina, me fascina. É un xogador que me fascina porque realmente tes a seguridade, tanto con balón como sin balón. É un xogador que a súa banda apecha. De feito, o perigo do Betis chegou sempre pola banda de Mingueza. Cambiou a Mingueza de banda, chegou o perigo pola outra banda. Quero dicir que Carreira é un seguro en defensa. Era un xogador que, lembrome, cando o Celta plantexábase prolongar a súa cesión, o que se dicían é que Carreira tiña unha proxección ofensiva moi importante, pero que sufría en defensa. Fíxate que hoxe en día evolucionou tanto que creo que Carreira, sendo moi bo en ataque, o seu gran valor é na defensa. Iso fala moi ben da evolución deste rapaz, non? E pareceume que fixe un partido moi completo, non? E despois o punto creo que de xustiza, porque ademais fui moi crítico con el, pero creo que de xustiza recoñecelo, porque fixe un moi bo, sobre todo o primeiro tempo, pero no segundo tamén se defendeu, sobre todo con pelota, Hugo Sotelo. Porque boa parte do éxito do primeiro tempo do Celta estivo tamén nunha dirección eficaz de Sotelo co balón, non? Sendo un xogador de control e pase, que lle deu moitísimo ritmo ao equipo. Precisamos tamén da mellor versión de Sotelo polo que dicíades antes, non? Pola baixa de Miguel Román, porque vai ter máis minutos. Vai ser moi importante agora. E porque ten que dar un paso adiante, porque se adiviñan unhas condicións que teñen que explotar, non? E que imos precisar del. Entón, Starfelt, Carreira e Sotelo son os meus elegidos. Pois eu tamén teño a Carreira, pero a Carreira doulle un punto, 3 puntos para Starfelt, que penso que estivo moi ben na defensa e que foi esencial aí nesa parcela. Vou dar os 5 puntos como Jorge tamén a Radu, porque penso que en partidos como este pois hai momentos, hai situacións que quitan ou dan puntos, e neste caso Radu fixo
un traballo excelente para que o Celta conseguise un punto que merecía e que eu penso que sería unha injustiza total que non levase, non? Porque o Betis xogou ben na segunda metade, pero o Celta magníficamente na primeira, e ter perdido ese partido sería realmente doloroso. Entón, bueno, pois neste caso voulle dar 5 puntos ao gardameta humano. Joaquín? Sí, pois eu, respecto ao que decía Mon, eu lembro que non fai tanto tempo a dúbida era entre se quedarnos con Carreira ou Kevin Vázquez. Creo que o tempo non fai tanto, fai temporada e media. Sí. Pues bueno, sí. respeto máximo a Kevin Vázquez, pero bueno, nivel futbolístico, pois tomamos creo que a decisión correcta. Eu creo que hai que lembrar e falar, porque ás veces non nos damos conta de que Bueno, hai quen di que o feito de que Carreira non chegara antes ao primer equipo foi por unhas presuntas, subliñado con negriña, presuntas malas artes de Hugo Mallo con respecto ao seu poder no Celta. Que Hugo Mallo non está moi pola labor de ter un competidor tan importante como Carreira, non sei ata que punto hai nesa lenda popular, non? Pero máis que por Kevin Vázquez os disparos no celtismo ou no ruxe van a Hugo Mallo, non? Sí, con Hugo Mallo podemos aplicar o de non coñezas moi ben os teus ídolos porque bueno, eso por suposto, pero iso daría para outro Bar Celeste. Sí. Ese non toca agora. No. Bueno, eu vou darlle 5 puntiños a Radu, 3 a Starfelt, e un punto a Jutgla polo gol, polo que vai que non estades preparados para que vai liar Jutgla os xoves. Vai liar unha traca gorda. Para novo sentido. Jutgla é un tipo que naceu para xogar os xoves, como eu en terceiro de carrera. Ti para sair os xoves. Ti pensas que vai o Juernes. Tremendo Juernes. O vai marcar en Ligón, non? O Jutgolazo. Eu dolle un puntiño porque este é o prólogo que se ve os xoves. Jutgla... A ver, coa coña leva máis goles ca Larsen, creo, na primeira tempada no Celta, que foron 4, creo. Marcou os máis difíciles. Ibas a decir que levaba máis goles que Larsen agora, no... Bueno, tampouco creo que leve moitos, non? Con levaba un gol de penalti, creo. De feito, creo que leva máis goles que o Wolves, de feito. Sí. Están a 15 puntiños. Estou máis no Crystal Palace, leva 2 partidos, casi, que en todo que estivo nos Wolves. A mí con Ferran, ocorme, alguén dixera agora que sí, que meteo difícil, e a min pasamos o mesmo susto con Durán, que pareceme que canto máis pensa que facer co balón nos pés a hora de mirar portería, que peor lle vai, e que é moito mellor cando lle ven. E pilla o balón como lle ven de primeiras. A min Durán fascina, me parece un xogador que hai que ter no plantel e hai que renovar. Hai que mantelo. Xa, e non é talibanismo porque sexa de Tomiño, que tamén. Se eres bo en Rivares da casa, doblemente bo, repito. Claro. Pero a min fascíname porque un xogador dunha progresión tan brutal, é un tipo tan construído a sí mesmo, é un tipo que non escatima, da igual que diante estea o Alavés, o Santandreu, o Lyon, o Betis, da igual, este tipo vai en cada partido deixa a alma, e cada vez ten máis calidade, porque este Pablo Durán xa non é o de antes. Quero dicir que non é un xogador, digamos, que saia nos highlights, nas repeticións, de xogador fino con estilo ou estético, pero é un xogador que ten moi bo control de balón, que ás veces de cara a porta, bueno, pois evidentemente falla, pero que fixademos na evolución deste rapaz, que hai 2 anos era un rapaz que os controis lle custaban, que deixaba todo no campo, pero que técnicamente non sacaba. E agora é outro xogador, eu percibo unha evolución realmente importante. En que posición o ves facendo carreira en primeira? A min gustame, onde máis me gusta é de 9. Que pasa? Que a posición de 9 en primeira división é tremendamente cotizada, non? Entón, creo que ten máis opcións de xogar pois nun sistema de segunda punta ou nun sistema de 4-3-3 pola banda, porque axuda moitísimo par, porque ten gol, porque en asociación non é del todo malo. Quero dicir que é un xogador tremendamente completo. O que dicía Claudio era que nos partidos de 10 é completar.
cando te quedas con 10 é completar a túa maneira de competir cun equipo que ten 11 xogadores e poñer a Pablo Durán e outros 9, porque igualas as forzas. E cando tes 11 contra 11, realmente que Pablo Durán é pesado, é o típico tío que tes diante e que dis que pesado, que me vou dele outra vez. Entón, iso aporta moito. A min é un xogador que encántame, que me parece un xogador clave, que, non, repito, non é o prototipo de xogador que gusta aos bueno, digamos, os puristas do fútbol, pero que creo que para un plantel e para un equipo é fundamental, importantísimo. No, pero creo que esa está bastante mellor valorado entre o celtismo do que estaba cando se lle promocionou, gracias a Deus. Percibo mesmo, sí. O que diste, da sensación de xogar cun máis co Búfalo, porque no plano físico é que un rapaz que se construiu a sí mesmo, como ben diste, talento sacado do esforzo, sobre todo, e que presiona como un jabato, é increíble. Non se desfonda en ningún momento. Para min foi gran parte da razón de que non se caíra ese doble pivote Fer Hugo Sotelo. O feito de que vese tanto, asude tanto na defensa, rille, non escatime esforzo. Isto que vou dicir pode soar a faltada, pero é o contrario. Pablo Durán é o exemplo dun perfecto dianteiro para o Xetafe, por exemplo. Pablo Durán o pilla fan falta perfis así, perfis traballadores, perfis que vayan ben o espazo, perfis que complementen o plantel. Eu creo que como quizáis non como titular indiscutible, pero un Celta que aspire a competir en 3 competicións ten que contar con Pablo Durán. Un rapaz da casa, un rapaz que xa está aquí, está en dinámica, e creo que sí, creo que é unha parte importante do plantel. Non sei como vedes a Hugo Álvarez, que para min é un xogador que deixame frío a súa progresión. Tivo un bo tramo que foi a comezos de febreiro, xa levou malos tempos. Sí, un mesiño bo. Parece que estaba remontando despois da lesión tan puñetera que viña arrastrando xa ano e pico, non? Leva con molestias moito tempo, parecía que estaba remontando bo, pero sí que está nesa fase un pouco como o Williot do ano pasado, intrascendente, sumando cifras de vez en cando, pero cando está mal sí que non se ve sobre o campo. Eu teñolle moita fe aínda, pero sí que, por exemplo, Williot adiantou uno claramente no que ven a ser nin a rotación, bueno, no plantel en xeral. Sí. Lle está a custar moitísimo en defensa. En defensa, eu creo que Claudio, que é un tipo moi de plan, é dicir, un tío moi ordenado, que gusta lle ter todo controlado, non? Creo que o debe de Hugo, creo que non está a xogar máis, porque na fase defensiva custalle moito os replegamentos. Fixadevos, Williot, non? Que parece o asesino con cara de rapaz, non? Que o tipo nin sente nin padece, pero mirade como fai falta. Como fai os replegamentos Williot Swedberg e como axuda a soupar Williot Swedberg. Mellorou moito. Moitas veces non se fala desa faceta de Williot, e Williot é super traballador en defensa. Sempre que hai un para un, el está pendente do seu lateral para facer axuda, quero dicir que é un tipo moi disciplinado, é un tipo que realmente a un adestrador lle cautiva por iso, non? E logo ten un para un e unha arrancada que parece que non, pero se vai. Realmente se vai. Entón, claro, ten un competidor efectivamente moi duro, non? Sobre todo porque creo que agora mesmo é moito máis completo, é máis fiable, non? Un Williot Swedberg cun Hugo Álvarez. Pero tamén é verdade que houve momentos nas últimas semanas que Hugo Álvarez con balón fixo minutos moi bons, minutos de desequilibrar un partido, non? Porque esa calidade de encarar de xogador técnico, de que non sabes se vai ser para un lado ou dar un pase, porque ás veces el xenera esa superioridade cun pase, que aí sí que ten algo máis de calidade que Swedberg, tamén define partidos, non? Entón, bueno, creo que por momentos, creo que a clave é ler o partido axitadamente para atopar os momentos onde un e outro poden axudar, non? E ter un equilibrio no plantel que creo que dende hai moitísimos anos non tiñamos e que ás veces nos custa diferenciar entre titulares e suplentes, non? E iso é o éxito de Claudio. Por certo, non é por sacar trapos sucios a Airo, pero bueno, dicían por aí Hugo Álvarez e Williot que frío e tal, pero que realmente para min os dous están mellorando a Brian Zaragoza, porque se vos entender o movimento que fixo de ir a Roma, parece que non está tendo nin minutos agora, que comezou a rotación ese comentario, a súa vida, pero non sei, fascinoume o... Eu creo a segunda vez que eu creo que ninguén lle dixo quen era
Gasperini quedou un pouco porque creo que o adestrador da Roma tonterías asustas, que a psicoloxía de Giraldez non a ten Gasperini. Entón, claro, chegou ali e ao principio si moi ben deu unha asistencia, o primeiro desplante fora, porque xa fixe un desplante por un cambio, por un troco. Creo que ali xa, claro, a Roma é a Roma, é que non pode chegar ali e sacar peito. Claro. Non é o mesmo, non? Entón, da toda sensación fora de Vigo de fai cedido fora de Vigo Bueno, fai que- moito frío. Fai moito frío fora de Vigo. Que lle preguntan Sobre a todo Larsen, se pensas que eres un xogador dunha Claro, calidade claro. que non tes, ¿no? Que o problema que lle pasaba a Brian era iso, ¿no? Ti non podes pensar que eres un fenómeno, logo, claro, te saen esos desplantes en outros sitios, pues o pagas, Justo. ¿no? Sí. Pois nos últimos 20 minutos do programa máis ou menos, pois pasamos a ver se funciona isto, funciona, non Ojo. funciona, non se ve moi ben, ou si se ve. Non se Pero ve. logo de o Europa League, logo ¿no? da Europa League. Se ven as barras laranxas máis. Vense só as barras laranxas. Bueno, pois entón non Outros funciona. Non funciona como a mí me gustaría, así que voltamos a cuestión. Pero o tema deste recurso que ese fundido de Europa League, a Europa League que se achega a nós, o que quería dicir exactamente iso? Sí, aí Porque está. ves un fundido de Europa League. Cal é a intención? Cal é a intención? Cal é a Antón? intención do emisor? Iso é. Desta metáfora. A intención era simplemente ilustrar co logo da Europa League, pero non funcionou porque a infografía non é o mesmo. Ese é o problema. Iso é o que pasou. Pero bueno, podemos darlle un toque poético e dicir que é a Europa League que se está a chegar, que a vemos no horizonte e tal. Pero bueno, para falar O que habemos negra, que non a vemos clara. Bueno, iso tamén pode ser, pero bueno, agardo que non sexa o caso. Claro, vendo o partido do Betis contra o Betis, sobre todo a primeira mitade, co Celta tendo o balón e realmente sometendo o Betis en moitos momentos desa primeira mitade, pois dame a sensación de que o mellor o Celta pode tentar ter o balón no partido ante o Lyon, non todo o tempo, pero sí ao menos en fases do partido. Que agardades deste partido? Non digo necesariamente pois o 11 ou o plantexamento, porque iso é difícil saber, pero que é o que agardades cando o Celta pois vai a Lyon inda con pois moitas posibilidades debido a ese empate de pasar a seguinte rolda. A ver, eu brevemente xa dou paso ao resto, pero coas declaracións de Claudio dicindo que nos van ter que matar ali para pasar de ronda ao Lyon, para mí está claro que non vamos a ir a especular. Pode que o doble pivote sexa o mesmo, de feito eu apostaría que sí, que será Matías e Ilaix, pero teñamos en conta que na ida Román acabará de mancarse. Deberon ter como a día e pico para preparar o plan de partido. Pode ser que o dominio do balón de novo sea de Lyon, pero eu espero un partido bastante competido e que se perdemos dudo moitísimo que non compitamos o partido. Non O digas Celta en iso. Seral, sen importar o escenario, é rarísimo que o Celta de Claudio perda de 2 goles, por exemplo. A verdade é que encomendome, como dicía Joaquín, a Jude Gla e a William. Imagino, teño clarísimo que Iago vai sair de partida. O resto xa non vos lo podo dicir, pero que Iago vai sair teño bastante claro. Non sei se... Non crees que o reservará por si acaso? Pero a Home, segunda metade ou algo así. Tería sentido, non? Guardarlo para os 30 minutos finais, por exemplo, que é algo moi habitual en Claudio, de xogar a primeira metade aguantar e na segunda sacar o talento diferencial. Pero creo que sí que lle quere, ainda que sexa por factor emocional, darlle a partida a Iago, unha das súas últimas citas europeas. Esperemos que non a última. A mellor me trabuco, pero teño a sensación. Espero que saia ben. Eu outro día volvendo de Balaídos do partido de Europa League, escoitando, eu sempre teño a mesma dinámica, non? Que escoito a rolda de prensa, bueno, coa nariz pechada, porque teño que escoitar a Radio Galega para escoitar a Claudio Giraldez. E cando perdo Celta están con alegría
cun alboroto tremendo na Radio Galega e cando gañamos nós, pois parece que lles fastidia, pero bueno, iso é outro tema tamén para outro bar. Pasalles o mesmo non somente na radio, senón... Veichedes a portada marca de Hendrik. O xogo tamén pasa o mesmo. Iso o teño vetado, xa porque faime dano directamente. O sea, isto de xoga o Celta un partido contra o Betis polo quinto posto e que empecen co Madrid, que falen de que o Deportivo non sei en Ceuta tal e cual, e que agora a primeira edición non importe, paréceme dunha vergonza infinita. É máis, me parece tan descarado xa que creo que o Celta debería tomar medidas e empezar a dicir que en Balaídos non se entra con o logo da Televisión de Galicia, porque basta xa. Unha cousa é ser tolerante tal e cual, e outra cousa é esa falta de respeto dun alcalde de servicio público, porque é un servicio público, non esquezamos. Cantos venres negros levan na TVG? Máis de... Claro, que non sabes se está o logo de Televisión de Galicia, do PP, de Abanca, hai unha mestura aí de identidades corporativas que xa un non sabe, non? Entón, bueno, pero o que hai dicir é que o outro día, escoitando a Claudio a ouvir do partido contra o Lyon, chamoume moito a atención nun tipo tan recto como a él, esa mensaxe que mandou de convencimento do que o Celta ten que facer en Lyon para pasar a eliminatoria. E máis, esa oración, esa frase repetida en sala de prensa de van nos ter que matar para quedar fora, sorprendeume moito nun tipo como que. A mí tamén, quero dicir que creo que el saiu do partido convencido xa de cal é o plan a executar en Lyon. Creo que a él algo lle sorprendeu, algo viu, esa especie de bombilla, esa especie de decir eureka, de dicir en Lyon xa sei o que imos facer e nos vai funcionar. Porque o vin tremendamente convencido nun tipo que sempre dixo que, bueno, que na Europa League somos un segunda fila, que o Lyon é o favorito, mantén ese favoritismo, pero xa vin outra maneira de enfocar ese partido. Entón, iso, bueno, albíscame ter outras esperanzas e de renovar esperanzas, non é que non as tivese, pero dixen, caramba, Claudio sabe algo e ten un plan. E creo que ese plan pasa por ser atrevidos, por os primeiros minutos non esperar, de ir ali como saímos na Cartuja, de ir a por eles, de facer algo que lle sorprenda, porque eles creen fehacientemente que imos esperar ali. Eles nos ven como un equipo pequeno. Entón, creo que Claudio vai cambiar iso. Para min, penso que iso é clave. Xa non digo xogar 40 minutos como xogamos na Cartuja, que, claro, o ideal sería ter ese xogo e ainda por riba ter o acerto, e plantarte 0-3 en media hora. Isto sería o ideal. Pero é verdade que penso que para sorprender a un equipo como Lyon non podes sair coa esa idea de equipo pequeno, porque penso que non o somos primeiro e que non están os plans de Claudio sair así. Penso que imos dalo todo e imos ser tremendamente ofensivos, polo menos a primeira media hora. Iso que dice é a clave de todo. Eu creo que sí que se pode cambiar de plan se ti estás 0-1, por exemplo, no minuto 60, non? Porque ti sabes que tes un plan B, que tes a un John Abdellaoui no banquillo, que sabes que se plantas bloque baixo e un Rueda, John Abdellaoui poden facer trizas ao rival a contra. Pero xa xerando dúbidas no rival, froito dun traballo previo. Pero se ti plantexas o partido en bloque baixo de 90 minutos ou 120 minutos de resistencia e dun plan só de sair a contra, ao rival lle estás a dar demasiadas pistas. Entón, creo que Claudio vai trazar un plan de sorpresa ao rival, porque a máis xoga moito con ese tipo de cuestións. E creo que o Celta vai sair a dominar ao principio. Outra cousa é, efectivamente, que a partir do minuto 40, 50 o rival vai movendo esas pezas, haxa que ir reconfigurando o plan en función do plan de partido, non? Pero creo que vai sair valente, a fouto. E precisamos tamén ter un pouco máis de ecuanimidade en quen dirixa. Bueno, iso tamén. O día foi clave, non? Creo que árbitro un chaval de Bosnia, pode ser? O árbitro de Bosnia e Herzegovina e no VAR estará un escocés. Bueno, piénsate coimbra, pero bueno, a falta de portugués. Tamén son boas xentes flamencos e vaya por Deus, Pero é que, a ver, un flamenco pitando un francés é complexo, non sei. En teoría non, en teoría todo o contrario. Pero como decía un perto de nós, seguro que está casado cunha francesa, entón claro. Eso sí, alguna de Lille. Conflito de intereses. Pode ser.
Pero bueno, tiña a camiseta, o colexiado, tiña a camiseta de Juninho Pernambucano no vestiario, vamos. Non estive no programa, pero para min a falta de criterio unánime e coherente no partido é que foi tremenda. escandaloso. E o que dicía E nos Mon, a ver, si para min estivemos non vende todo cando estamos en bloque baixo, como así moi precisos, non sacamos de todo ben a pelota, achucharonnos moito e ainda así o empate foi erronoso, diría eu. Sí. Que podemos Costoulles moito. Sí. Eu creo que eu compro, entendo o que estás a decir e tal, pero eu agardo uns primeiros 30 minutos moi duros en Lyon. Nos que van a presionar moito, a presión que fixeron aquí foi... Teñen un físico envidiable. Sí. Eu non sei. Eu se tivera que apostar por un plantexamento de Claudio, creo que sí, que por suposto vais a ir a gañar, pero creo que non vexo tan claro que vayas a ir con todo, ou que vayas a ir a ter o balón nos primeiros 30 minutos. Que non sei. Eu creo que o plan de partido que tiña Claudio aquí en Balaídos era pois a execución que fixemos estelar no primeiro gol, e a partir de ali, pois nun partido nes que despresionan tanto, a partir do minuto 60, 70, 11 contra 11, o partido estaba para o Celta, agora era o turno do Celta. Sí. Pero non sei. Eu creo que sí que evidentemente son máis físicos, en ese apartado nos gañan, pero ollo, eu creo que o Celta tácticamente é moi superior ao Lyon. Sí, pode ser. Eu vin en Balaídos, claro, o mellor agora a xente di claro, podellos as cores, non? Pero eu tiña a sensación de que 11 contra 11 o Celta gañaba o partido ben, a pesar de que estaba en bloque baixo, porque tiña a sensación de que tiña o partido onde quería. Sí. Exactamente, porque tácticamente, a pesar de estar en bloque baixo, eles non chegaban á liña de fondo para centrar, centros sempre dende moi lonxe, quero dicir que non creaban, non xeraban excesivo perigo. Era Hendrik que pouco máis. Pero o Celta tiña menos o balón, pero cando tiño o balón, facía dano, Sí. O partido mudou por completo no minuto 54. Se tiveramos jugado todo o partido 11 contra 11, ese gol final, ese erro, non o tiveramos cometido. Penso que inda por riba o mellor ainda marcamos outro gol. É que o que te dis, o partido estaba completamente na nosa man nese momento. Por eso deu tanta rabia que pasara o que pasara e que mudara por completo o plantexamento dos equipos. Sí, coincido. O que non sei, o León tamén viña condicionado por moitísimas baixas sensibles. Non sei se recupera alguén. Escoitar que Moreira podería ser que voltara. Que Fofana. Adestraron os tres, que pasa? Que hai que ver, porque poden ser tamén argucias de estrategia. A ver, recuperarán, pero tamén son xogadores que se saen da partida como chegan, terán falta de ritmo. Quero dicir que, bueno, a ver, hai pros e contras. Quero dicir, o mellor por meter a tres tipos importantes perdes ritmo no partido, non o sei. Bueno, haberá que velo, pero creo que hai que ir sen complexos, de verdade. Creo que infravaloramos o que temos. O Celta é o terceiro mellor equipo de visitante de Liga Española e creo que un dos mellores de Europa, non? Xo quintos, Estaban tamén no podio. Eran 2 derrotas fora e poucos equipos tiñan 2 ou menos. Por iso digo que podemos quedar eliminados, claro, porque o Lyon é un equipazo, é un dos favoritos da Europa League. Claro que podemos quedar eliminados, o próximo bar do martes pois será bueno, pois amargo, non? E será un bar para intentar volver outra vez a Europa e volver a intentalo o vindeiro ano, non? Pero será amargo, pero a intención ten que ser ir a por todas, ir sen complexos a por eles. Penso que se o Celta queda fora, pois sí, será un bar amargo, evidentemente, pero tamén un bar para celebrar o que o Celta está a facer en Europa, que eu penso que en moitos sentidos está un chisco por riba das súas posibilidades. O que está a facer o Celta en Europa este ano é realmente impresionante, con partidos xoves e domingo, non perdendo comba na Liga e chegando a estar entre os 16 mellores, quen sabe se entre os 8 mellores. Así que, bueno, evidentemente, se o Celta queda fora, pois haberá que tamén aplaudir o traballo de Claudio e dos rapaces esta tempada en Europa. Moi interesante a conversa, desgraciadamente teño que
cortala porque teño unha xuntanza do Faculty Senate aquí na universidade. As que son moi importantes se decían moitas cousas que dicías, non? Efectivamente. Exacto. De feito, podería non estar... Imperdible. non sei porque temos unhas pequenas tarxetiñas cuns nomes e saben quen foi e quen non foi, pois eu quedaba aquí para seguir a comentar o partido do Lyon. Pero, bueno, gustaríame rapidamente, se podedes, pois que fagamos unha porra rápida para ver que pensades se o Celta vai pasar, se non vai pasar e cal será o resultado dese partido. Como Mon vai estar en Lyon, pois que comece el. Bueno, preparadevos. Bueno, Creo que vai pasar, o digo con convencemento. Lyon 1, Celta 1, pasamos na tanda de penaltis. Se non me vedes, se este é o meu último bar, foi un placer, rapaces. Eu non sobrevivo. pero Va a sufrir sacamos un Iván, ataque, meu. pero sacamos Iván Villar para tanda ou non? Sacamos Iván Villar para tanda ou non? Para Radu, o último penalti a Tolisso, que tanto falan bel del, pois a Tolisso lle para o último penalti e nada, lembrade poñerme unha pequena pegatiña en marcador ali, os que xa non están, porque iso vai Que ser... marca gol, Mon? Que marca? Imagina. Vai marcar Pablo Durán. Durán. Moi ben. Pois, bueno, o gallá que pase o Celta e que tamén sobreviva Mon, por suposto. Home, sí. Vaya. Sobre todo, por lo menos que sobreviva Mon. Sobre todo primeiro, ias dicir. Sobre todo primeiro, non? No. Sobre todo... Hai niveis, Mon. Bueno. Eu normalmente digo un, pero neste caso vou dicir un 2. Un 2. Increíble, Antón. Increíble. Sí. Un 2. E non podo dicir gol de Borja, porque Borja non vai estar, pero gol de Fer López e gol de Belio Chlau. Así que un 2 e o Celta pasa a vindeira ronda. Que máis? Eu vou meter derrota porque, mira, así se gaña a porra, estou un pouco... Vou estar fodido igual, pero bueno. É pouca compensación. Sí, Ia dicir que era un win-win de manual, pero en realidad non. Sería unha merda perder. Pero vou meter 2-1 ao Lyon, gol de Durán tamén. O corazón dime que vamos pasar, pero sendo frío, beso favoritos ao rival. Dime por aquí. Levan tempo sen gañar, Levan tempo sen gañar. Subirme tan arriba. Pues precisamente por iso eu penso que si pasamos, imos pasar ao grande. Imos pasar folgados. Imos pasar gañando un 3. Espectacular. Exhibición. No Grupama Stadium, sabes? Imos facer unha exhibición. Senón, vai ser complexo pasar pola mínima. Pero bueno. Gol de Radu saindo dende a portería? O... No, en ese caso non, porque un 3 non foi falla que saia a rematar, non? Pero sempre queda ben. Non estaría mal. Esas imaxes de Mons en camiseta na grada, espectacular. Bueno, mínimo. De aí arriba. ¿Acuerdas lo que el ojo no ve? Aquel programa, pues igual. Sí. Protagonista, ¿no? Sí. ¿Quién marca, Jorge? Radu non, pero quen marca? Pues mira, marca vai facer, para que Joaquín estea contento, vai facer un doblete Yudlá. Peña. E vai marcar Aspas o un 3. Moi ben, perfecto. Pois o Celta pasa tamén, na opinión de Jorge, non na de Martín, resta Joaquín. Sí. Prórroga seguro. Ese, te por certo que vai haber prórroga. Seguro. Prórroga. E despois... menos mal. Sí, prórroga... vou decir que... veña, vou ser positivo. Un 2 para Celta. Un 2, pero na prórroga. Un 2 na prórroga. Moi ben. Pero entón aí sí que ten que marcar Radu de cabeza. Aí sí. Bueno, tampouco temos que arriscar tanto. Sí. Pero non como Oliver Kahn cos puños, senón coa Claro. Que marca, Joaquín? Pois vai marcar... É difícil, pero vai marcar Yudglá e Vecino. Yudglá e Vecino. Bueno, moi ben. Pois aquí hai 4 contertulios que pensan que pasa o Celta, un que, por suposto, lle gustaría que pasase, pero que o fai vou a traer todo hate. Coa cabeza, e di que non, así de que, feito, bueno. non sei se reparaches nunha cousa, cando Martín dixo que íamos perder 2-1, pasou un gato negro por detrás.
Bueno, máis ben tirando a grisáceo, pero... Bueno, o vin negro. Entón, iso algo hai aí, Algo pasa aí. Hola, Non é fiable. Non é fiable. Anulo mufa. Eu, Non polo menos, sei, se quedamos fora, o que me fodería de verdade sería que fora unha nova actuación arbitral esperpéntica como na ida. Se No, somos agardo superiores, que non pois... sexa. tamén é verdade, de caer, Home, quero dicir, caer loitando, pelexando, porque o rival é mellor. Quero dicir, caer desa maneira con outro cartón vermello ou cunha cousa así sería bastante lamentable. O que sí sabemos é que o Sporting de Braga vai continuar porque está gañando 5-0 e o Bodo Glimt Espectacular. En serio? O Bodo Glimt xa... No, pero ese é Sporting de Lisboa, ¿no? Sporting de Lisboa, hoxe non hai Perdón, Europa League. Sporting de Braga, Sporting de Sí, Lisboa. Champions. Alguén dixo Sporting de Sporting de Lisboa. Braga no. Penalti para o Real Madrid, ahora mismo. Ademais, Sorpresa, gaña da o igual cando Paris Saint-Germain. escoites. É o Sporting O Sporting Clube de Portugal. E o City con 10. Sporting Club de Portugal. Sporting Clube Claro. de Portugal. Eu O sí, Santo Glimt ia pasar, No. sí que penso que pase o que pase o xoves, penso que sí que temos que falar ben, que celebrar do ben que se fixo. Eu sí que teño o convencemento, realmente, non a seguridade, pero sí o convencemento de que este ano podemos clasificar de novo para xogar Europa o ano que ven. O Gallá. Vendo como están as cousas... Se temos praza extra, Sé que boa queda pinta a moito. cousa. Entre os 8 primeiros... Pero a este equipo... Realmente o estamos ves moi ben. ben posicionados, non? Estamos Tanto moi ben. Sí, Por o iso- español xa se caiu completamente. Por iso. Dá sensación, non? E Realmente, se reparades, a Real Sociedade se queda por diante, non é un rival, porque a Real Sociedade está na final de Copa e se gaña o Atlético de Madrid, corres unha praza e se gaña a Real Sociedade non conta. Por lo tanto, o rival dá a Que ben. sensación de que vai ser o Athletic Club. Está bastante frouxo tamén. Sí, Sí, o Atlético non é está tempada, frouxo, o Girona tampouco ven de gañar, pero bueno... Claro, que xa por sensacións o tamén o non Celta lle va máis a dar. sólido. O Celta dá a sensación máis de solidez, de competir, de sacar puntos, non? Entón, bueno... Sí. Por eso digo. E ten fondo de plantilla, quero dicir. Pega Pero, fresco. Se gañamos a Europa League, somos champion. No, se gañamos a Europa League, eu que non gañe ningún título máis, podo morrer xa. Se gañamos a Europa League, eu os domingos a vida contemplativa, xa paso ir a Balaídos. Que máis? Que máis pode pasar? Intertoto está moi só aí no museo. Penso No, que De Pisa de compañía. Esas películas de que temos un título as contades en Coruña, a min non me as contes. Eu aí iso non o merco. Outro Pinocho tamén. Lémbrome perfectamente Mucho, daquel mucho, torneo que eu pero estaba na bien. praia prácticamente. Non, iso non é un torneo. Bueno, Con esta época de Claudio nada, prácticamente. que está moitos anos, Claudio, pero ten que caer algún título. Tarde ou temprano. Fixaremos como está a cousa, que outro día o meu querido Soboslai, cando rematou o partido, estaba tan cabreado que dixo: o ano que ven, se xogamos a Conference League, xa xogamos moito. Europa está moi fastidiado este ano. Sí. Pois mellor non atopar un Liverpool por ali, por Europa League ou por Conference, se clasificamos. No, Liverpool Que espabilen. aquí porque semella que vai xogar na pretempada en Nashville, así que, bueno, haberá que facer o esforzo. Rematamos porque non teño eu máis tempo, senón seguiríamos aquí ata, pois, the top of the hour, non? Como se di, ata Claro. as 10 da noite, pero non podo nesta ocasión, así que, Martín, moitas grazas por estar aí unha vez máis e por voltar ao Barceleste despois dunha semana. Que va, vos, espero anular mufa e trabucarme na miña predicción. De verdade, espero un partido competido e dalo todo. Oxalá pasemos a cuartos, porque este equipo mira ya a faciana a calquera rival. Así que toco madeira. Moitas grazas, Joaquín, por estar aí, como sempre, dende o sur de Suecia, e unha aperta a túa moza tamén, que di que o Celta ten 50-50 chance de pasar a vindeira rolda. Tras un análisis exhaustivo, confirmouse aquí na casa que podemos gañar ou perder e que é un 50%. Pero bueno. Por certo, un último detalle. Moitas grazas por como sempre, por o programa, pasei moi ben. Hoxe, que falábamos de Ibra, hoxe pasei pola casa onde se criou Ibrahimovic, que teñen un mural del, ali en Malmo. Sí. E aí unha verdadeira estrela, ben lembrada, non, polos suecos.
Sí, non pega, isto vai para outro bar tamén, unha figura de Ibra aquí en Suecia, pero non pega coa personalidade sueca, Ibra, pero tenno moi alta estima e o seu xogador histórico tamén, o sea que sí, teñan aí un mural, tal, e plata, non sei que, bueno, sí, detalles. Jorge, tamén moitas grazas por estar aí, a ver se o martes podemos celebrar esa victoria do Celta en Lyon. Pues ojalá realmente que este equipo este ano merecería seguir radiante, pero bueno, paso que pase, penso que hai que estar satisfeito e ojalá podamos celebrar, porque, bueno, eu penso que a moza de Joaquín ten acceso ao novo software de Microsoft Stats, que realmente, por suposto, sí. Eso é o que hai, 50% que o día máquinas, Pois sí, a ver. A ver se funciona nesta ocasión. A ver. Aí está, agora sí que funciona. Aí está. Ramón, que volta ao bar despois de Mon. varias dunhas semanas en estar, pois el, bon voyage, porque vai estar en Lyon, que todo vaya ben e que voltes unha vitoria e co pase a cuartos de final. Vas ir directo, Mon, porque os prezos vou por Ginebra. Por Ginebra, o Porto Ginebra e logo dende Ginebra o peor aeroporto que hai no mundo. Eu vivía aí ao carón, tiña que ir moitísimo, poñen as alarmas super alto, non che deixan sentar ningún banco, é super nada, hostil, que se haya ben a viaxe non depende nin do aeroporto bo, nin de que me estafen nun Uber, nin que a comida sexa mala, nin que me atraquen, nin que me peguen os bad gowns. Que sexa unha mala viaxe depende só dun factor, que xa coñecedes. Que gañemos. Exacto. Entón, bueno, ainda que sexa por penaltis ou cun penalti injusto no último minuto, metido co man nun rebote, pasemos a seguinte ronda. Eso é. A ver que pasa. Moitas grazas e xa vos contarei. Espero traer boas novas. Boa viaxe. Mon, e agora imos dar ese berro celeste. Eu xa chego tarde a xuntanza, pero non pasa nada, porque hai que dar ese berro celeste, inda con máis forza que nunca, para ese partido do xoves. Grazas a todos e a todas por estar aí tamén no chat. Deixade comentarios na parte de abaixo e a vivir con intensidade ese partido do xoves dentro de 2 días en Lyon fronte ao Olympique Celta de Vigo. Agardamos na vindeira rolda da Europa League. Preparados? Sí. Como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta!